fervenza do foxón ou do faxón. A mí me aseguraron varias persoas do lugar, de aquí de Leiro, de Corrego se chama foxón, pero na cartografía moderna de Google Maps e de todo eso ven como faxón, pero son varias as persoas que me dixeron que é o foxón. Entonces, o foxón que ven desde Levosende por aquí baixando toda esta montaña por terras do Ribeiro, pois regálanos saltos como este e como algún máis que vamos a intentar localizar ahora, se podemos. Como chegar ao sitio? Moi doado. Chegamos a Leiro, buscamos a oficina de correos, pasámosle aproximadamente a uns 70-80 metros, collemos unha pista polo medio das casas que vai hacia a Cova dos Mouros, que é o que se chama. A Eira dos Mouros. E por aí vamos ir polo medio dos viñedos, donde crucemos o río Foxón, como conocen aquí, pegamos a andar cara arriba, e ao pouquinho, uns 6-7 metros, pois temos este salto. Chulo. É eso. En Google hai algunha referencia, fala de faxón. En Leiro, conócese como foxón. Espero que vos guste. Eu vou me tirar agora unhas fotiños e vamos ver ainda se encontramos algún tesouro máis. Hasta logo!